Imos agora coa denuncia de Javier Amaro, un veciño invidente de Pontevedra que alerta do perigo dos semáforos sen son para persoas como él. Alba Lea saiu pasear con Javier para ver de que estamos a falar. Alba, onde estades? Pois agora mesmo estamos na zona das Corvaceiras con Javier, unha das que máis pánico che dá Javier, porque fixadevos como son estes pasos de peóns, e que aquí que hai 4 carrís a atravesar, Javier. Sí, son 4, e ademais rápidos, aunque teñen a señal de 30, pasan por aquí, pero bueno, fogueados a maior parte deles. Pois, a pesar da complicación deste paso de peóns, os semáforos seguen sendo os mesmos. Teñen o botonciño para pulsar, pero non teñen ningún tipo de sistema sonoro e solamente están en ámbar. Exactamente, están en ámbar, hai que confiar en que os coches vexan o bastón e paren. Paren para cruzar. Claro. Dache medo cruzar por aquí, Javier? Bastante medo, bastante. Dame moito medo. Sobre todo cando ves só, non? Claro, non, agora xa non me atrevo a vir solo. Sempre acompañado porque xa veis o tráfico que hai. Imos intentar cruzar, a ver, imos lle dar ao botonciño e imos ver se alguén nos para, porque aquí os semáforos pois non nos podemos fiar. Imos ver, vale, agora sí, Adri, podes cruzar a carretera. Imos, Javier. Agora sí. Agora sí, xa vedes que agora estamos cruzando 2 carrís, imos facer unha parada no medio e despois ainda temos que cruzar outros 2. Como vas, Javier? Ben, con vosotros. Así vas seguro? Sí, claro. Claro, canto tempo hai que hai este problema, imos parar aquí no medio, en Pontevedra? Porque si tuveron sonido os semáforos. Sí, fai 5 ou 6 anos tiñan sonido casi todos, pero a partir de eso pues foron morrendo. Foron os loros callando por averías, claro. Agora me parece que só hai un en Pontevedra nada máis, os demais non funciona ningún. Falta de mantenimiento. Claro. Nada máis. Así que... Polo que vos podedes fiar é polo relevo das beirarrúas, non da estrada. Iso sí que vos axuda. Sí, temos cousa que se chama suelo podotáctil. En algunos, aquí por exemplo non ten, pero en outros sí ten. Ten un suelo que teñen unas rayas ou teñen unos... Claro. Neste caso, este paso de peóns tampouco ten ese... Este non ten, aquí hai que confiarse con o bastón e o semáforo, darlle un golpeciño e saber onde está. Pero... Imos intentar cruzar eses outros 2 carrís que nos quedan, como decía Javier, aquí a velocidade está limitada a 30, pero moi poucos coches pasan esa velocidade. Agora sí, podemos cruzar, Adri, sin problema. Xa vedes que non hai semáforos que se poñan en verde nin en vermello, non hai sistemas sonoros, levan así varios anos. Javier, para ti isto é xogarte a vida. Exactamente. Isto é como tirarse ao vacío. E confiar en que os coches paren. Gracias a Dios, pues parece que hai bastante cultura de axuda, pero é unha aventura, non? É unha aventura. É unha aventura complicada, compañeros, a que ten que vivir Javier e como a él, todas aquelas persoas que en Pontevedra padecen algunha discapacidade visual por mor pois da falta, digamos, de accesibilidade que teñen para cruzar rúas como estas, e que non paran de pasar coches todo o rato, todo o tempo. Hai que ter moito cuidadiño para cruzar. Claro, ese é un problema grande para Javier en Pontevedra, para todas as persoas invidentes, non só na cidade de Pontevedra, eu diría que en toda Galicia. Non sei